e xa directamente a presentación que fagan eles, non? Eles son Casade, pero bueno, a partir de aí Alonso, cando queiras. Foi moi boa tarde, para nós é unha cousa extravagante de estar aquí metido nunha cámara anecoica. Creo que é o contexto menos habitual para o músico ou para a xente que se dedica a traballar arredor da música, non? Sempre buscamos un poquinho de reverb, sempre buscamos un poquinho de resposta no contexto no que estemos inmersos nese momento, non? E aquí precisamente é o contrario, é todo choco, completamente limpo, sin ningún tipo de aderezo, nin aditivo, sin condimento ningún. E iso fai que ao non estar acostumados a maneira de tocar a resposta persoal, tanto a técnica como a paixón, como o propio estómago que lle posa a música, cambia totalmente, non? Estivemos probando aquí hora e tres cuartos de hora, non? Así, máis ou menos. E, bueno, o que comentábamos, que era un pouco exquisito, un pouco raro, pero vádelo escoitar. Thank you.
queríamos que oitáramos os aplausos, moi agradecido. Era o que nos faltaba, así unha cousa extraña tamén. Non sei, que vos parece? Que sensación tedes? Que diferencias atopades respecto dun contexto habitual? Nos, por desgracia, non podemos estar tocando e máis colocándonos aí, ainda que despois faremos algo que emule esa sensación, non podemos estar dos dous lados. Non sei que sensación tedes, ou non sei se estades acostumadas e acostumados a escoitar música, se estades afeitos a escoitar música en directo, tanto en directo nunha sala pequeniña, que teña unha pequena amplificación, como nun concerto grande con outra sonorización. Non sei se atopades algunha diferencia ou calé. Con respecto ao concerto que tivemos a outra vez, notase moitísimo máis o efecto da cámara, creo, uh-huh. Neste, sobre todo coa tuba. Ah. Notase moito... Co bombardino, sí. Bueno, sí, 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 sí. Para mí sona un pouco como se estuvera escoitando en mono. Ajá. Algo así, é unha sensación algo así. Que en vez de estar escoitando en estéreo, estás escoitando en mono. Ajá. Entonces, esa, como esa sensación. Para mí es como mucho más sencillo saber de onde proviene cada sonido. Es decir, diferenciarlos. Es más direccional, ¿verdad? Sí. Eso es. Que ten un pouco que ver co que dicías, ti, non? Claro, creo que un pouco esa sensación, ¿no? O son non te envolve, senón que chega así directo do peteiro, de peteiro a peteiro, non? Así como se fora... Pero tamén é como máis puro, non? Sí. Moi nítido, porque diferencias moi ben os instrumentos. Claro. Pero parece que che faltan como se foran altas frecuencias, non? Uh-huh. Da un boquinho esa sensación. Bueno, sabedes que esta cámara non é anecoica completamente, senón que teria que estar suspendida. Bueno, xa sou desde a casa, así que... pero sí, non sei, saberá Fer mellor que capa aquí, sí, que non. Eu penso que falaban sobre 100 hercios, non? Que debe ser a frecuencia de corte ou algo así. De 100 hercios para baixo sí que é reflexiva, e para arriba, en teoría, debería ser totalmente absorción, pero como está recuberta destas paneis metálicos por motivos de higiene, por prova de motores e demais, según nos comentaban, creo que hai reflexión como en 3Ks, entre 3 e 4Ks, que a teñen moi definida e poden anular, pero sí. Que existe, que está aí. Moi ben. Vamos con outra.